Arden os palleiros, hai que teño lume, e que dentro do meu peito, Camariñas en pé de festa, e veña troula, e veña leña, vesticultores tru, en pé de festa, arriba. Feito dos vesticultores grupo e a mellor charanga do mundo. Hoxe con lume, con eles e con moita calor aquí en Camariñas. Saben que estes días celebrase a patroa dos mariñeiros, a Virxe do Carme, e nós, das moitas posibilidades que hai por toda a costa galega, porque en case todas partes se celebra o Carme, decidimos vir a Costa da Morte. E de todas as posibilidades da Costa da Morte decidimos vir a Camariñas, que é onde hoxe estamos en pé de festa. Camariñas leva o seu nombre polas caramiñas, por unhas plantas que son como a vila, viven fronte ao mar, batidas polo vento e polo sal. E nós hoxe, pois, aquí queremos celebrar a nosa festa e compartila con todos vostedes. Camariñas, pois, que lles vou contar, está na ría, pero mirando a un pé do mar aberto, é unha terra de mar bravo, estamos nun lugar onde hai percebeiros, marisco de todo tipo, peixe, de mariñeiros, palilleiras, paisaxes, pero mellor, deixan Camariñas en imaxes, así de bonito, fermoso e moito máis que imos ver hoxe. Eu que aprendín a semana pasada no Carballiño foi a cambiar o bolígrafo por esto, por un habano, porque de verdade que aquí vai unha calor hoxe, non sei, agora lle botamos cantos graus por haber, pero moito, non sei onde vai ese nordés que nos dicían que ia a ver. Bueno, está con nos, xa temos tres convidados, María José Pasantes, hola María José, hola, da Comisión de Festas, non podía faltar, Manuel Castro, que é o patrón maior da cofradía, hola Manuel, e tamén Machote, hola Machote, que ten nome, Xosé Luis Quintana, como estás? Estábamos falando de cotilleo, sabes que eso de que decíame Mariñas a vila máis bonita da Costa da Morte, que van decir eles que son daqui, pero tamén é certo que é bonita. Que me contabas de Leticia, Manuel? No, se por rumores que parece ser que foi onde se enamorou por primeira vez. Sí. Rumores. Rumores. Podría ser. Pero pode ser, é unha terra moi encantadora por eso. Bueno, Machote sei que sigue o programa desde Suiza, é así? Sí. E como se ve o MP de Festa de Fora? Bueno, pues, con moita moviña. Con moita morreña, claro, ver? Con moita moviña, trabajando está na festa. Non pede festa. Claro que sí. Bueno, estamos nas festas do Carme, a patroa dos mariñeiros. Eu, antes de nada, se me permites, María José, que tienes da comisión, pero quería preguntarlle a Manuel, como se vive esta festa? Porque unha festa teóricamente moi ben sellada con que ainda lle dean tempo de vir. Bueno, pois, bueno, tenes que abandonar que un pouco a E levas troula xa, non? Entonces, bueno, esta comisión de festa, que só estamos formada por somos seis, é unha asociación que se chama Reina do Mar. Entonces quixemos mezclar tamén un pouco de actividades e comenzamos hoxe con unha concentración de coches clásicos, o que pasa que tuveron xa que marchar agora, non sei, creo que non tendes imagen. Estivemos. Estamos vendo tamén imaxes do que é a festa, da procesión, non? De todos estes días o que vai pasar un poquinho é eso, o máis importante é a procesión de mañá.
que está engalanado, que vai levar la Virgen. Como se vive desde Suiza todo esto, machote? Ves para festa, Todos los años. Aí non se perde.